Se vindes a Arzúa, un sitio que hai que visitar é a fonte da Quenya. Fijarse que a mí me recordaba ahora que iba a relatar esta lenda ou esta tradición que hai aquí, que falaba, vou falar de un rebaño, e fijarse que ao lado da fonte da Quenya e pasaron miles de anos, todavía sigue habendo gando. Vale. Pois conta a lenda que unha nena dunha familia pobre de aquí do lado, Mariquiña, dicen se chamaba, todos os días viña a esta zona co seu pequeno rebaño a atender o gando. Dicen que esta nena, cada vez que viña para co rebaño, ela atopaba unha moura sentada aquí, nun sitio, aquí ao lado da fonte, e esta moura lle decía que lle deixara peitear a nena. Peiteaba a nena e cun peine de ouro. E a cambio, como modo de agradecemento, lle daba unha moneda de ouro. Habían feito un pacto de ela non contar nunca o segredo que tiñan, e así botaron moitos anos. A rapaza todos os días cando viña, que viña cunha pequena para comer, esta nena empezou a levar dosis, boas tardes, dosis doble do que levaba. É dicir, se levaba un cacho de pan, empezou a levar 2 cachos de pan. A nai empezou a presionar a nena o extraño que lle parecía aquilo. E a nena, por saberse tan presionada pola nai e non querer defraudar a nai, nin ter que contar mentiras, falou, contou a verdade. E lle amosou a cantidad de monedas de ouro que tiña. Monedas que nese momento dicen que se convertiron en pedras de carbón. Xa non existe ouro. O día seguinte, Mariquiña ven co gando ao monte, ao serán a tarde, o gando volve pa casa e Mariquiña nunca máis volveu. Dice que a moura a levou po seu mundo subterráneo con ela. Así vou contar, na fonte da Quenya, aquí, fai miles de anos, había unha moura. Tá logo, darlle me gusta,